O grupo de danzas Nosa Terra de Mos, o que iniciamos esta tarde pois todo o programa de actuacións, vai ser o que peche a súa actuación do día de hoxe con esta polca. Foi traída a Galicia por xentes de outras culturas, como comentábamos antes. Música recollida da agrupación Milladoiro e a coreografía é do director deste grupo folclórico que se chama Andrés Cerezo. Grupo de danzas Nosa Terra de Mos de Pontevedra.